A principios do século XX, o balneario de Mondariz era un lugar de relevancia social e económica a nivel nacional. O seu fundador, Enrique Peinador Vela, deseñou en 1913 un tranvía para unir Vigo, o seu porto e a súa estación, co balneario, para así facilitar a chegada de visitantes do Reino Unido e de Portugal. O tranvía construíuse dende Vigo a Porriño e estivo en funcionamento entre 1920 e 1967. Pero o tramo Porriño a Mondariz só se comezou a construción do túnel do Confurco entre os anos 1914 e 1916 e non se chegou a finalizar. A tradición local menciona como causas da paralización da obra un accidente con varias víctimas mortais, a presenza de balsas de auga e erros de cálculo topográfico. A realidade é que a falta de investidores europeos polo estalido da Primeira Guerra Mundial forzou ao promotor para poñer en funcionamento o tramo Vigo-Porriño para conseguir liquidez. E este segundo tramo quedou paralizado por falta de investidores e pola morte do seu promotor. Do tramo de tranvía proxectado entre Porriño e Mondariz, pasando por Ponteareas, a única obra que se iniciou foi este túnel do Confurco, deseñado cunha lonxitude de 914 metros, a obra máis complexa do tramo que ia unir os vales dos ríos Couso e Tea. Actualmente, só se conserva a boca nordés do túnel, na parroquia de Xinzo, en Ponteareas. A boca situada na parroquia de Cans, en Porriño, está tapada pola construción da autovía A52. O túnel atópase taponado a uns metros da súa entrada por un derrube, o cal fai moi perigoso entrar nel.